Centrados porque, como é sabido, son moitas as necesidades que teñen neste momento os centros de profesorado e, sin embargo, máis de 400 profesores e profesoras que foron interinos neste momento non teñen traballo. Pensamos que é totalmente injustificable esta situación e que, polo tanto, estamos aquí para exigir que a Consellería se veña realmente a contratar este profesorado e a cubrir as necesidades que hai no centro. A máis, temos que dicir que, que as propias adjudicacións de destino pois o que levaron consigo é un número importantísimo de profesorado que ten que impartir máis dunha materia, máis de 600 profesores e profesoras, nos cales pois máis de 200 ten que impartir máis de unha materia afín. Hai moito profesorado que ten que compartir centro e hai profesorado neste momento funcionarios de carreira que neste momento non se adjudicou o destino. Por lo tanto, é unha cuestión desde o noso punto de vista pois grave que, por lo tanto, a Administración ten que dar unha solución. E a solución pasa por contratar a este profesorado que quedou sin traballo, porque as necesidades dos centros así o demandan. Por decides que o proceso está pasado, falan de que serán, ou dan a entender que serán menos, non? Bueno, primeiro hai que dicir que a adjudicación definitiva é unha adjudicación provisional, é unha adjudicación definitiva. A adjudicación definitiva é a definitiva, foi o 11 de setembro. Por lo tanto, aí adjudicados todos os destinos. É certo que agardemos, e por eso estamos aquí, para que realmente se cubran outras necesidades que teñen os centros. O que non pode ser é o que está facendo até agora, máis repetidamente a Consellería de Educación, é que unha vez feita a adjudicación definitiva, que aparezan plazas que realmente escollerían o profesorado que se adjudicou destinos que non foron solicitados por eles e que foron máis momento na fila. Por lo tanto, esa é unha actuación totalmente discriminatoria e irregular. Pero ainda con eso todo, o que dicimos é que, por eso estamos aquí, que evidentemente hai necesidades no centro e hai que nomear ao profesorado que quedou sin traballo. Agora ben, é unha responsabilidade desta Consellería de Educación que evidentemente esas plazas de habelas que non se adjudicara no destino definitivo. Pero agardemos que eso, que se dé unha solución, a solución é para que este profesorado todo traballo. Cuestión que vemos sumamente difícil. E por iso aquí estamos de Manifa en Compostela. La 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 sustitutas e interinos piden estabilidade. Sustitutas e interinos piden estabilidade e que o noso ensino sexa público e de calidade. Sustitutas e interinas estamos a pasar mal. Sustitutas e interinas estamos a pasar mal, porque se están recortando os cadros de persoal. Sustitutas e interinas a ningún de las exista. Sustitutos e interinos a ningún de les exista. O ter que impartir materias das que non é especialista. Sustitutos e interinas non están sós nesta xeira. Sustitutos e interinas non están sós nesta xeira. Tampouco se lle deu posto funcionarios de carreira. O comercio hai que xuntar breca, hai que xuntalo. Sustitutos e interinas, berramos que está moi mal. Sustitutos e interinas, berramos que está moi mal. Que
sigamos padecendo